a miña exposición vai a ter moitos puntos en común coa que acaba de falar Laura, e non vai a ser por casualidade, explicareino dentro un momento. En primer lugar, quero comentar, ampliar un pouco, que a Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial. Laura nos comentaba que en Francia tuveron unha crisis do mundo do mar polos anos 50. Eles tiñen un problema de que facer, que facer con todo este patrimonio, con todo isto que, coas nosas vilas mariñeiras, que facer con elas. Nos tivemos ese proceso 20 anos despois, nos anos 70. Alá polo ano 1990, un grupo de persoas do norte de Portugal, estamos falando de Póvoa de Varzim, de Viana do Castelo, estamos falando de Vila do Conde, máis xente da Galiza, estaban preocupados pola destrución, por esa situación que eles tiñan polo 1950. No ano 1970 empezan a mudar todo o que é o mundo da pesca en Portugal e Galiza, e polos anos 90 a destrución do patrimonio era algo que tiña uns niveis altísimos. Ben, este grupo de persoas do norte de Portugal e de Galiza deciden: temos que facer algo, hai que dar a coñecer a situación que está pasando no seu patrimonio marítimo. E entón acordaron en 1993 facer unha concentración de embarcacións tradicionais. Embarcacións tradicionais de Portugal, embarcacións tradicionais de Galicia. Bueno, isto é o esquema da miña intervención, se me pasou comentar, vou a explicar o que estou facendo agora, que é a Federación Galega. A partir de agora direi, sempre falarei da Federación, porque se teño que repetir todo o nome, Federación Galega pola Cultura Marítima Fluvial, acabo a miña intervención dicindo con tres veces que digo o nome. Ben, explicarei para que queremos conservar o patrimonio marítimo, cal é o diagnóstico que facemos nos do patrimonio marítimo e a nosa valoración. Ben, decía que no ano 1993 en Galicia facemos a primeira concentración de barcos tradicionais, co obxectivo de dar a coñecer a situación do patrimonio no norte de Portugal e en Galicia. Aí, nesa xuntanza, nesa reunión, nesa concentración, é cando se decide constituir, crear, hai que facer algo. Creamos unha federación na que participan as vilas que decía antes do norte de Portugal. Dende o inicio da federación, se digo que conta con 4 membros do norte de Portugal. Cales son as accións que estamos realizando? Recuperar as embarcacións, as tipoloxías de embarcacións. Moitas das tipoloxías que viñan traballando nas nosas costas desapareceron. Temos embarcacións que só temos un exemplar. Unhas das máis bonitas, porque é unha historia, é unha, o que chamamos, unha embarcación que é a lancha xeiteira. Unha embarcación de que nos anos 30 había unhas de 18.000 unidades en Galicia, e no ano 91-92 non había ni unha sola embarcación. Puxémonos a buscar por toda a costa de Galicia, e nun pobo, nunha vila, nos dixeron: hai unha enterrada na area, nunha marisma. Alá fomos, e ese foi o movimento que iniciou a federación e todo este sentimento. Esa embarcación está ahora conservada, sacouse con moito cuidado, está no Museo Massó en Cangas, no Museo do Mar, e fixemos unha réplica, unha idéntica, que é un barco escola, que usamos agora como barco escola para enseñar a navegar nas embarcacións tradicionais. Ben, outra cosa que estamos facendo é investigar sobre o campo, no campo, no eido do patrimonio marítimo e costeiro. Dinamizamos as embarcacións tradicionais, porque na liña do que comentaba Laura hai un momento, non vale ter as cousas nos museos. Nos museos están paradas, hai que darlle vida. E, polo tanto, o que nos encargamos é esas embarcacións que recuperamos
Eso hai que dinamizalo. E como facemos? Facemos concentracións, regatas. Adicamos esas embarcacións a actividades culturais, deportivas e de lecer. Unha vez que remataron a súa vida para o traballo, para o que foron diseñadas, non procuramos non deixalas morrer. Evidentemente non chegamos, nin podemos facer isto con todas as embarcacións. Pero nos preocupamos de que, polo menos, conservar algunhas das tipoloxías. Unha cousa importante, temos que facer difusión, volveremos a falar desto, dende a Federación estamos permanentemente facendo difusión do que é o patrimonio marítimo, porque, como decía Laurelas, fixeron un atlas, fixeron, dan a coñecer que o que patrimonio con que contan. A xente non pode valorar aquilo que descoñece. Por lo tanto, é importantísimo facer difusión do patrimonio marítimo. E outra das cousas que estamos facendo, decía Laura, é importantísimo contar coas entidades locais, porque eles coñecen o seu patrimonio e son as que poden implicar as súas comunidades. Na Federación, neste momento, somos 47 asociacións que están por toda Galicia, incluso nos ríos, e temos 4 de Portugal. Ben, dende 1993 puxémonos a traballar permanentemente nestes campos que acabo de comentar. E donde aprendemos moitísimo? Cando en 1993 se crea a Federación, o que decidimos é vamos a irnos á Bretaña Francesa. Por que? Primeiro, porque hai 20 anos que xa fixeron isto, e polo tanto xa pasaron por moitas situacións das que nos vamos a ter que pasar. E decidimos, logo de facer moitísimas visitas, sobre todo a zona de Brest, do Arnené, foi cando decidimos que o modelo que tiña na Bretaña era o que debíamos seguir adaptando a nosa circunstancia, e as asociacións de Norte de Portugal e de Galicia decidimos ver e analizar o modelo francés, o modelo, da Bretaña, e seguilo. Como consecuencia de todo este traballo que estamos realizando, a Federación Galega pola Cultura Marítima, en recoñecemento a todo ese traballo que estábamos facendo, no 2002 fomos convidados de honra en Douarnenez, e no 2008 fomos convidados de honra en Brest. Era a primeira vez que un país que non é Estado, Galicia non é Estado, é convidado de honra en Brest. E ali fomos embarcacións portuguesas, embarcacións galegas, como representando o noso patrimonio marítimo. Perdón, esta foto que está aí, que pon Galicia, Brest, eso é, digamos, sempre que se fai a gran concentración, unha das máis importantes que hai, a de Brest, as delegacións participantes deixan o que é a tabla de mar, que foi a que regalamos, por eso pon Galicia a Brest, e está exposta xunto coas outras. Ben, no 2009, en recoñecemento a ese traballo que se está facendo, o European Maritime Heritage, que é un organismo non gubernamental, pero que sí asesora a Unión Europea en temas de patrimonio marítimo, convidounos a que entráramos a formar parte dese organismo. E no 2009, creo que foi, no 2009 ou no 2010, en Lisboa, fíxose un congreso xeral, e digamos que aí entramos ademais a formar parte xa do equipo directivo. Neste momento estamos na executiva, tanto de cultura como de seguridade marítima. De todas as actividades que realizamos, cal é a máis representativa, cal é a máis importante? O encontro de embarcacións tradicionais. Dende o inicio, nos propuxemos que de todo o patrimonio marítimo sobre o que íbamos a traballar, fundamentalmente íbamos a traballar sobre as embarcacións. Por que? Porque non consideramos a embarcación, isto aprendimos da Bretaña, a embarcación como un obxecto material. Ao redor da embarcación podemos aprender as artes de pesca, temos que conservar as artes de pesca, as maniobras, a construción naval desas embarcacións, aprendemos os nomes, todos os nomes, todo o que é a cultura inmaterial
Sí, ao redor da embarcación dun ben material, aproveitamos para traballar todo o que é o patrimonio material e inmaterial. Por eso nos centramos nas embarcacións. E por outra parte, hubo que elixir. Decíamos, os edificios, os cais ou os peiraos, bueno, esos son de pedra, van a aguantar unhas anos máis, pero as embarcacións son de madeira, ou actuamos sobre elas xa ou perdémolas todas. Por eso decidimos centrar nas embarcacións. E por eso, dende 1993, cada dous anos, facemos unha gran concentración de embarcacións tradicionais. É moi pequena comparado coas que fan na Bretaña, porque aquí nos xuntamos unhos 150, 200 embarcacións, e, bueno, unhos 900 ou 1000 tripulantes. Que facemos, además de ser no encontro, además de ser unha gran concentración de embarcacións tradicionais? Por certo, Fendeus Poua de Barsín, que está participando no encontro desde o 1993. Ben, ao redor desas embarcacións e deses tripulantes se organiza toda unha estrutura, toda unha festa, que ten xornadas técnicas, hai demostracións de artesáns como carpinteiros de Ribeira, actividades culturais nas rúas, na vila onde se fan o encontro, ali se implica totalmente a vila, van os artesáns, e sobre todo o que buscamos, a implicación da vila, do pobo que acolle o encontro. Todas as plazas, as plazas, todas as rúas, isto está todo feito polos veciños. Nós non temos cartos para pagar todo iso. Iso está todo feito polos veciños. E, sobre todo, o que temos é moita festa. Iso non pode faltar. Todos os tripulantes, todos os veciños, todos os visitantes, calculamos que veñen uns 25.000 persoas a visitar o encontro, disfrutamos dese evento. O seguinte encontro de embarcacións tradicionais vai a ser en Cabo da Cruz, en Boiro, en Galicia. Xa temos a data e este é o logotipo. Esta é a imaxe do próximo encontro que vai a ser no 2015. Repito, son cada dous anos. A organización desto é tan complicada que cando se acabamos con un, xa estamos organizando o seguinte. Ou incluso xa temos iniciada o traballo do seguinte. Para que queremos conservar o patrimonio marítimo? Isto hai que telo claro antes. Hai tres razóns fundamentais. Hai moitas máis, podíamos apuntar moitas máis. Pero hai unha primeira. Para conservar a identidade mariñeira das nosas vilas. Se destruímos o patrimonio marítimo, a esencia das nosas vilas desaparece. Entón, primeiro, é unha cuestión de identidade. É dicir, todos os povos teñen que saber como naceron, como foron evolucionando, como chegaron a Teose. Se destruímos polos cambios que temos a ter na sociedade, sobre todo no mundo da pesca, eliminamos o patrimonio marítimo, nunca saberemos como foi. Por iso conservamos elementos do patrimonio marítimo para permitir construir e coñecer a historia dos nosos povos. Conservar a identidade mariñeira das nosas vilas está a dar un valor cultural, do que falaremos máis abaixo, no terceiro punto. A segunda razón, por que conservamos o patrimonio marítimo? Bueno, porque no caso das embarcacións, por exemplo, estamos a conservar e recuperar oficios que están a punto de desaparecer. Os carpinteiros de Ribeira, non sei como se di en Portugal os carpinteiros de Ribeira, a construcción naval, que chamamos de Ribeira lá en Galicia, porque se facía na Ribeira das playas ou dos ríos. Ben, pois os carpinteiros de Ribeira prácticamente desapareceron. Quedan unhos poucos. Entón, por exemplo, na medida que se están a proteger e facer embarcacións tradicionais, conservamos oficios como os carpinteiros de Ribeira,
como os mestres veleiros, como todos os ferreiros que fan... Nos temos que importar de Alemania todo o que son as poleas, os botóns que utilizamos nas embarcacións, temos que traer de Alemania, porque aquí desapareceron todos eses artesáns. E por último, a terceira razón, primeiro decíamos por unha identidade mariñeira, segunda cuestión, conservamos o patrimonio marítimo para manter oficios artesanais, e por último tamén porque xeneramos unha economía complementaria. Decía antes, se mantemos a identidade mariñeira, estamos dándolle un valor cultural ás nosas vilas. Os que saben máis de turismo que a min, que usei moi pouco, pero miro os datos, están dicindo que o turismo que está medrando é o turismo cultural frente ao turismo de sol e de playa. A parte, nin Galicia, nin o norte de Portugal podemos competir co turismo de sol e de playa. Que temos? Como fixeron en a Bretaña, que temos? Cultura e tradición mariñeira. Non temos que inventar nada. O temos aí. O único que fai falta é recoñecelo e poñelo en valor. É algo tan sinxelo como isto. E ademais non temos que facer grandes edificios. Moitos deles os temos. O que hai que saber é reconvertir. Non ten sentido que teñamos unha fábrica de conserva que está abandonada de pedra e queramos facer para un clube de remo ou para un clube de piragüismo, teñamos que facer un recheo no mar para facer un pabillón de deportes. Si temos eso aí. Ben, logo vou a insistir sobre estes temas. Ben, pero aquí temos por que dende a Federación estamos traballando para conservar o patrimonio marítimo. E esta diapositiva está relacionado co tema anterior, o punto último que se anxenaba antes. Hai tempo que sabemos que os nosos visitantes, ademais do sol e da praia, os turistas, ademais do sol e da praia, pois as nosas vilas, a súa cultura, as súas embarcacións, o seu patrimonio tamén teñen interés. Ben o saben na Bretaña, porque ese, por exemplo, cando se fai a concentración de Brés, pois se xuntan cerca entre 800.000 e 1 millón de persoas visitantes. Visitantes. Laura, son 15 euros por entrar, me parece que son 15 euros por entrar por día. En breve son 15 euros, ¿verdad? Por día. Ben, 15 euros por día cada visitante que entra. Pero esos visitantes non son franceses, a maioría. Holandeses, franceses, ingleses, alemáns, de todo o mundo. Atopar unha plaza de hotel ou unha casa para alugar é imposible, meses xa, con 6 meses de antelación. Quero dicir que, bueno, eles conseguiron, por eso digo que o patrimonio marítimo é un atractivo turístico, conseguiron outra cousa, que o turismo que teñen, ese turismo cultural, non é de 2 meses, os 2 meses de sol e de playa, que é o turismo que temos normalmente aquí. É un turismo que traballa todo o ano en base ao patrimonio marítimo. Cal é o diagnóstico que facemos dende a Federación do actual estado do patrimonio marítimo? Digo, na Galicia, pero tamén pode valer para o norte de Portugal. Temos dous problemas graves. Temos dous problemas moi graves. Un, a falta de recoñecemento, a valoración. Decía antes Laura que eles fixeron un atlas para concienciar a xente do patrimonio que temos. Pero é que non existe, non sei se en Portugal, pero en Galicia non existe un inventario do patrimonio marítimo. A xente, a poboación, sabe que un muiño, unha ponte, unha ermita, os hórreos, non sei como se dien os canastros, os piornos, os hórreos son elementos da cultura e están protegidos. Pero cando falamos dunha carpintería de Ribeira, cando falamos dunha embarcación tradicional, cando falamos dun peirao do século de un muelle, dun porto do século XVIII, estamos falando de cultura. A percepción que temos nos políticos e na sociedade é de que non. Por iso, cal é o primeiro problema que temos? Recoñecer. E para que poder recoñecer ese patrimonio, que temos que facer? Un inventario. Hai que facer un inventario
do patrimonio marítimo, porque están acontecendo que calquer elemento dos que podemos considerar patrimonio, pois en calquer momento poden derrubar, pode desaparecer, porque como non está inventariado, non se sabe se é un elemento con interés patrimonial, e como non se sabe, se pode destruir. Entón, o primeiro que temos é inventario, saber que patrimonio temos, e logo divulgalo. Ese é o primeiro que temos que facer. Decíamos, o segundo problema que temos, o uso social. Todo aquel patrimonio que non ten un uso, unha finalidade, resulta moi costoso mantelo ou acaba desaparecendo. Acaba desaparecendo porque as autoridades, os municipios non teñen cartos para mantelos. Polo tanto, hai que reconvertilos, o decía Laura hai un momento, é dicir, eles miraban que edificios temos e que usos lle podemos dar. O noso lema, o noso, digamos, a nosa filosofía da Federación, nova vida para o patrimonio marítimo, ven integrándose patrimonio marítimo como nos lugares de paseo ou como, para cuestións de dos jardins. Isto é unha carpintería de Ribeira. Como non está inventariada, durante anos, discusións entre os veciños, uns defendían que había que mantelo, outros que había que derrubalo. Ben, se pode reconvertir. Esa é unha das propostas para conservar esa carpintería sobre a que amenazaba había amenaza de derrubala ou non. Oxe, xa se conseguiu, pero despois de moita discusión, que se conservara. Decíamos, nova vida para o uso social, cando decimos uso social do patrimonio marítimo, que queremos decir? Nova vida para o noso patrimonio, nova vida para as nosas bellas embarcacións. As embarcacións non poden estar nun museo. Hai que usalas, teñen que ser elementos vivos. Ben, utilizándoas para xente novas generacións, enseñarles todo o que decíamos, as maniobras, os nomes, todo o patrimonio material, as artes de pesca que utilizaban. Facendo grandes concentracións, máis grandes, máis pequenas, na Galicia temos, e no norte de Portugal temos, todos os fines de semana, prácticamente, actividades. Ben sean concentracións, ben sean regatas. Porque se ti faz regatas, está unha embarcación, un tipo de embarcación que é moi rápida. Polo tanto, na Galicia, temos moito éxito entre a xente nova. Por que? Porque o que lle gusta é a competición, a regata. Entón, buscamos un barco, e un dos que goza de mellor saúde, por así decirlo. Porque todas as fines de semana se xuntan 60, 70 barcos para competir. Cal é a valoración que facemos para rematar dende a Federación? Vamos a ver. Vemos que dende a Unión Europea hai un interese para potenciar o patrimonio marítimo. Como señal de identidade, como cuestión cultural e como recurso económico que se pode sacar. Cal é a nosa situación o que vemos no norte de Portugal e en Galicia? De que hai moitos movimentos que funcionan como illas. Hai proxectos, o que estamos agora. Hai outro, eu levo 20 anos e, polo tanto, xa participei moitos proxectos europeos. Pero a situación inicial, o diagnóstico que facía falta de recoñecemento, sigue existindo. Por exemplo, temos axudas para da Deputación de Pontevedra para conservar as embarcacións tradicionais, fundamental. Pero logo resulta que na autoridade portuaria esas embarcacións pagan como se foran un yate de recreo. Por que? Porque non están recoñecidas embarcacións tradicionais. Conseguimos de Madrid, do goberno de Madrid, que nos dixera, vale, vamos facer unha matrícula, un rexistro especial para as embarcacións tradicionais. Os carros e as motos con 25 anos en España teñen carácter histórico e, polo tanto, teñen unha reducción e uns beneficios. Por que as embarcacións, non? As embarcacións tradicionais.
Conseguimos que os recoñeceran, pero eles nos dicen, correcto, pero ahora decirme cales son as embarcacións tradicionais de Galicia. As autoridades con competencias en tema de cultura me terán que decir, esto é unha dorna, esto é un bote, esto é unha trainera. E entón nos o meteremos nesa lista especial. Por iso digo que penso que os esforzos que se están facendo, que estamos facendo con xornadas como esta, sumaría moita máis forza se houbera unha coordinación. Se houbera unha coordinación. O plantexamento da Bretaña foi unha coordinación, un traballo de propoñer. Teñen un observatorio, teñen un laboratorio que están analizando cal é a problemática do patrimonio marítimo, que camiños debemos ter, contan cos axentes locais. É dicir, hai unha planificación de toda unha zona. Aquí estamos traballando como illas. E, polo tanto, eses traballos, por así decirlo, non teñen máis trascendencia ou pouca trascendencia. Por iso penso que, por exemplo, o que estamos dicindo, o primeiro que, además de, estamos falando de patrimonio marítimo, pero se non hai un inventario, pode ser que dentro de 5 anos non teñamos ningún patrimonio marítimo que proteger. Eu teño a sensación de que máis que traballar nunha asociación, nunha federación da cultura marítima, eu teño a sensación, e isto o temos os meus compañeros, de que somos bombeiros voluntarios. Porque estamos apagando lumes constantemente. Isto foi esta fin de semana. Ben, un municipio quere terminar o paseo marítimo e como quere prolongar o paseo marítimo, derrubamos as carpinterías, as dúas únicas carpinterías de Ribeira que quedan no centro da vila. Ben, isto sabe unha cousa de Llanos, presentamos un proxecto alternativo co mismo coste que se utiliza un sistema que se chaman os pasos holandeses. Nos países que teñen moitos canales, teñen que pasar as portas para que suban e pasen os barcos, e para que pasen os peóns, a xente. Bueno, pois non hai forma. É dicir, queren tirar as carpinterías de Ribeira. Entón, eso que implica? Rolda de prensa, comunicado, reunións con un... É dicir, estamos constantemente apagando lumes. Pero é que isto... Estamos falando dunhas carpinterías que unha das asociacións locais que pertenece á federación desenvolve ali a súa actividade, reparan as embarcacións. Siguen estes señores que están aí, son os mestres carpinteiros que están xa reformados, como decís, Portugal están xubilados, decimos, están reformados, pero siguen enseñando aí a xente máis nova ao traballo. Pero, sin embargo, eso non importa. Nos decimos, a ese paseo marítimo, un paseo marítimo o pode haber en calquera sitio, un paseo marítimo que integra unha carpintería de Ribeira na que a xente pode ver actividade, non hai en todas partes. E iso que temos que conservar? Pois non hai forma de facer entender eso. Pero como tampouco existe un inventario, non pode haber protección. Esta outra carpintería que decía antes, pois 2 anos, 3 anos de estar loitando para conseguir que, bueno, que se acepte este proxecto. Temos unha embarcación na cidade de Vigo, a cidade máis grande, máis industrial de Galicia. Temos unha embarcación histórica, unha embarcación que xa non se que foi construída íntegramente en Vigo. Aportado, é dicir, esa embarcación serviría para explicar toda a historia da pesca. Unha cidade que fala constantemente de que nacemos e vivimos do mar. Pero a realidade é que unha embarcación histórica non son capaz, van a colocar, que propiedade do municipio van a colocar nun xardín. O Vítor, temos que acelerar. Gracias. E con isto pecho. Por outra parte, para rematar, temos que decir que un dos grandes problemas tamén que temos é que as nosas vilas, teñen un problema, e é que a ordenación dos portos, o que está facendo é separar o que é a cidade do porto. Polo tanto, os veciños, o que están vivindo cada vez é menos a vida portuaria, menos o mar. Moitas gracias.